Boas tardes, señora presidenta, señoras e señores deputados. Este debate da política xeral de Galicia celébrase cando xa rebasamos o ecuador da legislatura. Xa restan menos días dos que van transcorridos, polo que xa non son tempos de novas promesas, senón de analizar cal é a nosa realidade e de atopar fórmulas que saquen adiante o noso país con realismo, compromiso e eficacia. Quero realizar esta intervención pensando en Galicia, pensando nos seus homes e mulleres, nos seus problemas e no xeito de solucionalos, dende unha análise rigurosa e con propostas que se plantexan dende, por e para Galicia. Neste sentido, quero comenzar expresando a miña profunda decepción polo discurso pronunciado esta mañá polo presidente da Xunta. Señor presidente, hoxe estamos para falar de Galicia e do seu goberno, pero vostede falou de España e do seu goberno. Estamos para falar do desemprego e dos seus efectos, e vostede dedicoulle 15 segundos da súa intervención ao principal problema do país. Tan só ofreceu un relatorio de cifras que, se asumamos todas, dan unha cantidade de 12.000 millóns de euros en investimentos, que é bastante máis que o orzamento de todo o ano en curso. A súa comparecencia, señor Feijóo, é a constatación da máis absoluta incapacidade para sacar a Galicia da crise. Coas súas solucións políticas pasa como que a liña do horizonte. Canto máis camiña, máis alonxa. Señor Feijóo, recorde esta frase: agora sí que chegou o momento. Chegou o momento de explicarlle aos galegos por que Galicia estaba á cabeza da creación de emprego en España fai 2 anos e agora está á cabeza da destrucción de emprego en toda España. Chegou o momento de contarlles a 80.000 familias por que agora xa non teñen a gratuidade nos libros de texto. Chegou o momento de desculparse ante 250.000 galegas e galegos que siguen xa nas listas de espera sanitarias. Chegou o momento, señor Feijóo, de explicarlle ao noso mundo agrario por que se pecharon 1.700 explotacións gandeiras en este país. Chegou o momento de saber que fixo vostede para dilapidar unha herdanza dunha economía saudable, convertíndoa nunha economía debilitada. Señor Feijóo, hoxe é o momento de explicarlle aos galegos por que estamos peor que fai 2 anos. Neste debate, compre ter altura de miras, no senso de ser conscientes de que vivimos nun mundo onde mercados, gobernos, institucións e persoas viven cada vez máis interconectados. Circunstancia que fan un tempo no que cada administración debe ser responsable das súas decisións, dona das súas competencias e guía dos seus recursos. E isto significa, señorías, ter decisión, saber xestionar os recursos e ter capacidade de goberno para, dende as nosas obrigacións, podamos gañar o futuro, pero sen lastrar nunca os dereitos dos nosos cidadáns. Estamos nun momento exixente, hai que render ao máximo. Pero, señor Feijóo, render ao máximo non significa queixarse ao máximo. Alguén imagina que un goberno dun Estado europeo, no canto de acometer todas as reformas necesarias, se quedara de brazos cruzados, exixindo ás institucións financeiras ou aos mercados internacionais que viñeran a solucionar os seus problemas? Seguro que non. Do mesmo xeito, costa asumir un presidente da comunidade autónoma con autonomía legislativa, con competencias executivas, con capacidade de dotarse dos seus propios recursos para manteñer tal postura ante os problemas de Galicia. Neste debate, pídolle que asuma a súa responsabilidade, que lle diga a verdad ás galegas e aos galegos, e que lle diga que vai a seguir recortando a sanidade e a educación. Por que a súa decisión? Porque vostede estableceu que non son unha prioridade, porque vostede non confía nin na sanidade nin na educación públicas. É unha cuestión de prioridades
e os galegos levan 2 anos comprobando cales son as prioridades deste goberno. Comezou a súa andaina, señor presidente, intentando sentirse, dicía vostede, como un galego máis. Pois, señor Feijóo, a pesar do seu esforzo, é triste que despois de 2 anos non o conseguiu. Porque se vostede fose un galego máis, sentiría de cerca os resultados da súa xestión, que son un problema cada vez maior para a vida cotiá dos cidadáns. Temos problemas complexos, problemas que vostede intenta disimular en cifras, pero que son moi sinxelos de albiscar, porque calquera que viva hoxe en Galicia sabe perfectamente de que estamos a falar. Unha das nosas obrigas, señor presidente, en este debate é facer un repaso da situación do país no seu conxunto. Eu farei unha síntese, concluirei con un balance e farei un diagnóstico da situación na que nos atopamos tras 2 anos de goberno. A síntese, un goberno da Xunta perdido, intentando enmascarar a súa falta de ideas e competencias baixo a pancarta contra o goberno de España e contra todas as institucións onde vostedes non gobernan. Un balance. Galicia está claramente peor que fai 2 anos. E un diagnóstico. Galicia, con vostede, perde sempre. Nós, ante a inacción da Xunta de Galicia, perante os grandes problemas do noso país, podemos trasladar propostas, podemos instarlle a tomar decisións e farémolo sempre dende unha oposición constructiva. Pero o que non podemos permitir de ningún modo é que os problemas do presidente da Xunta se convirtan nos problemas dos galegos. Ten que ser ao revés. Os problemas dos galegos son os que teñen que ser sempre os do presidente da Xunta. Leva vostede 2 anos xirando arredor de sí. Só que no canto do que lle acontecía o protagonista da novela do Otero Pedrallo, vostede cada vez está máis afastado da realidade, da identidade e dos problemas de Galicia. Señoría, deberíamos centrarnos en que, ademais dun escenario complexo para todas as comunidades autónomas, Galicia, o seu presidente e o seu goberno teñen un alto grado de responsabilidade na nosa situación actual. Señorías, por que as grandes decisións deste goberno se toman sempre nestes 2 anos con compeñentes partidistas, persoais ou voluntaristas, en vez de ser en clave de interés general e de solucións para a ciudadanía galega? Pois porque cando se converte a retórica partidista e a ideoloxía propia en obxectivo de comunión diaria para todos os cidadáns, o que sucede é que se perde o respeto ao dereito dos que pensan distinto, dos que teñen outra visión de país tan lexítimo como aqueles que gobernan. 2 anos, señor presidente e señorías, convertendo a Cámara Galega nunha rampa de lanzamento de soflamas contra o goberno central e contra a oposición. Non lle deixan tempo a este goberno para falar dos problemas reales dos cidadáns, da economía, do desemprego, da sanidade, da educación, da dependencia e dos sectores estratégicos. En vez dos problemas dos cidadáns, 2 anos donde o eixe central da acción política do goberno e do presidente é a teoría da conspiración permanente contra Galicia, para xustificar sempre os seus propios fracasos. Señor presidente, ten vostede un goberno descoñecido para a maioría dos galegos e galegas, que está convertido máis en un soporte do Partido Popular que en un goberno para todos os ciudadanos deste país. 2 anos facendo oposición á oposición e a todos os que pensen distinto, provocando fractura social en eidos tan importantes como a educación, a sanidade pública ou a lingua. Isto, señor presidente, non lle deixa tempo para falar dos problemas de Galicia, pero hoxe vamos a falar dos problemas de Galicia. E cales son os principales problemas? A economía e o emprego.
É certo que a crise azotou a economía en todas as súas dimensións, pero se hai unha na que as consecuencias son especialmente dramáticas en Galicia, esta é o desemprego. Sen dúbida, a maior preocupación das familias galegas. Chegou vostede á Xunta de Galicia designando a loita contra o desemprego como principal obxectivo da súa acción política. O problema o tiña perfectamente identificado, pero nunca soubo como facerlle fronte. O seu descoñecemento o levou incluso a imbuirse de superpoderes. Esto del desempleo lo arreglo yo en 45 días. Nunha mostra de benevolencia política, os galegos tomamos esta declaración de boas intencións tan só como unha mostra máis dese carácter tan seu, donde o atrevemento e o descoñecemento ocupaba o lugar reservado para a reflexión, o traballo e as ideas. Xa cando dixo eso empezamos mal, pero ora chegou a hora de facer o balance. Tras 2 anos de goberno, cabe preguntarse que medidas tomou vostede para loitar contra o desemprego. Non fai falta repasar, nin contalas. Non tomou ningunha. Nada, ningunha. Nin antes, nin hoxe, no seu discurso, falou de propostas que atañen ao principal problema de Galicia. Agora, se non lo permite o conselleiro de Cultura, debía de trocar e aplicar o eslogan do Xacobeo. Agora é cando. Galicia é onde hai que falar das políticas de emprego. Aquí e agora, do principal problema que temos para recuperar políticas que vostede ten demostrado que non sabe como funcionan. Mire, por moitas voltas que lle demos, Galicia foi no 2009 a comunidade de España que menos emprego destruiu. E Galicia foi no 2010 a cara oposta da moneda, a comunidade donde máis emprego se destruiu en España. Iso é por casualidade? Terá algo que ver o goberno de Galicia? A día de hoxe vostede é o presidente da comunidade autónoma con peor evolución do desemprego. E de momento, por desgracia, parece que nadie vai a discutir ese liderazgo. Mire, señor presidente, diga nesta Cámara hoxe, asuma nesta Cámara hoxe e non faga como un mal entrenador que lle bota a culpa sempre ao árbitro, ao estado do campo, a calquera cousa que lle permita escurrir o bulto. Diga aquí, hoxe, que ten competencias e que vai a loitar contra as políticas para o desemprego. Afronte a verdade. Afronte a verdade e a realidade e diga que as mesmas competencias que o resto de España ten sido, en todos os ámbitos do emprego, a comunidade con peores resultados no ano 2010. Sabe o que dicía vostede no ano 2008? Declarou que a Xunta ten instrumentos para frenar o desemprego que non están sendo empregados con eficacia. Está claro que, cando ora vostede chegou a gobernar, non só non lle alcanzan, senón que os utiliza con moita menos eficacia que o resto das autonomías. Señor Feijóo, sinxelamente vostede confunde a falta de competencias coa incompetencia. Ante o principal problema co que se enfronta Galicia, pregúntolle, vai ter vostede hoxe aquí a responsabilidade política de recoñecer diante de todas as galegas e galegos que é o problema do paro o principal que se ten que enfrontar, ou vai a seguir vostede botando balóns fora como deica agora? Non cabe máis que concluir que ou ben o problema do desemprego en Galicia non é unha prioridade para o seu goberno ou recoñecer sinxelamente a súa incompetencia do seu goberno para resolver o problema que máis preocupa as galegas e os galegos. Señoría, falando de datos económicos, o desastroso comportamento do emprego non é máis que outra cara da moneda da situación económica de Galicia. A súa política, ou máis ben, a súa falla dela, deixou a Galicia como unha comunidade autónoma a máis exposta á intemperie da crise. Nin a súa política, nin as súas previsións, sobre todo despois de escoitalo hoxe, teñen credibilidade. Miren, no último ano,
Galicia reduciu nun 75% o diferencial do PIB con España, que no ano 2008 se arrimaba casi a un punto. Galicia, con vostede, señor presidente, está dicindo adeus á senda de converxencia económica. Galicia pásalle como un equipo de fútbol en crise, con vostede, que en apenas 2 anos pasou de competir por o título de Liga a pensar únicamente en eludir o descenso. A pregunta clave do debate, señor presidente, por que Galicia, cos mesmos instrumentos, resiste peor a crise que outras comunidades? A explicación do meu grupo ten que ver coa renuncia do seu goberno á modernización económica de Galicia. Señorías, en este análisis a pregunta é: que nos está pasando? Como lles foi aos nosos principales sectores produtivos nestes 2 anos? E cando analizamos, vemos que a evolución non é precisamente esperanzadora. Se falamos de industria, se comentou antes, podemos darlle moitas voltas, pero hai elementos clave. O crecemento do índice de produción industrial a nivel nacional multiplicou por 7 o índice de produción industrial galego. Está claro que a perda de emprego en Galicia, e iso é o máis preocupante, non é froito da conxuntura do pinchazo da burbulla inmobiliaria, como está pasando no resto de España, señor presidente. Aquí en Galicia, o noso emprego está sangrando polo sector industrial, con 40.000 postos perdidos e destruídos en este sector. É un problema de estrategia, e non vale anclarse en políticas de botar valor fora. O decreto do carbón. O decreto do carbón, o que vostedes non dicen hoxe aquí, é que o venres os traballadores e a sociedade de As Pontes reunidos lle pediron a vostedes que o que teñen que facer levantar o recurso contra o decreto do carbón. Eso é o que vostedes lle veñen a ocultar aquí a este país. Por certo, vemos que estamos caendo no IPI 2 anos despois de que lideramos en moitos momentos o crecemento industrial a nivel de Galicia. E vexo que me fai gestos o señor conselleiro, lle pregunto, aproveite delle unha clave ao señor presidente para que na réplica nos explique onde está a Mitsubishi para implantarse en Galicia. Onde está cando xa levan vostedes meses sin falar de ningunha estrategia. En situación de política industrial é moi fácil, señor Feijóo. O que falla é un plan integral de política industrial. O que hai é un abandono absoluto da inversión en I+D+I, con un recorte do 40%, e o que falla é a orientación cara á internacionalización das nosas empresas e industrias. Mirade, os mercados internacionais son un dos principais elementos de tracción para salir da crise. Que lle pasa hoxe á economía galega e ás industrias? Que o crecemento das nosas exportacións foi a mitad do rexistrado a nivel nacional. E esas son as claves, sí, nos elementos de tracción, como por exemplo o turismo, un dos elementos claves para salir da crise e do emprego. Este ano pasado non había nin que inventar nada, só chegaba con tirar do Xacobeo, pero vostedes, que confunden a publicidade ca realidade, o que lle ocultaron a Galicia, e yo quero dicir hoxe aquí, foi que o resultado para Galicia foi desolador. E o grado medio de ocupación hoteleira en Galicia no 2010 foi do 34%. Do 34%. 15 puntos por debaixo da media nacional. Non maquillen solo cos datos de Santiago. Galicia ten unha caída de 15 puntos con respecto á media nacional. Pero ademais resulta que o baixo grado de ocupación non é o peor. Resulta que o ingreso medio por habitación disponible foi un 80% inferior ao nivel nacional. Que nos pasaba? Imagino que aquilo de prorrogar o Xacobeo sería unha broma de mal gusto. Vostedes, señor presidente, o que non están é a facer unha política activa nos sectores en dificultades. Nos sectores estratégicos, a pesca e a agricultura están en horas baixas. Pero por que están en horas baixas? Porque hai unha política pesqueira e agraria totalmente pasivas. Hai a perda constante de traballadores no sector pesqueiro. E lle vou a dar un dato.
1.400 baixas en afiliadas ao réxime especial do mar de un censo de 25.000. Iso é un exemplo da pérdida de emprego que teñen aquí. E a mañá falaba vostede, e eu quero resaltalo, o retraso do Plan Galego de Aquicultura sin ofrecer ningún tipo de alternativa. Dato rápido. Inversiones en plan de acuicultura do goberno do señor Fraga, 53 millóns de euros. Inversións do presidente Touriño e o seu goberno nos planes de acuicultura, 73,5 millóns de euros. Inversiones do goberno Feijóo en planes de acuicultura, 0 millóns de euros. Esas son as contas, señor presidente, e o demais é filosofía. Falando de pesca, parece dramático, é auténticamente dramático o feito en que vostedes recortan o seguro colectivo a xente do mar con 30.000 mariñeiros e mariñeiras e mariscadores que quedan sin un dereito que viñan acadado fai máis de 10 anos. Pero particularmente cruel, e coincido co voceiro do BNG, por insensible, por mala xestión, é conseguir que as mariscadoras, o colectivo, quede absolutamente damnificado por unha decisión que non entende nadie en este país. Dende aquí, as nosas verbas de apoio para mariscadoras acampadas hoxe en fronte de San Caetano para que vostedes, cada vez que se metan na cama, recorden que elas siguen estando ali metidas en ese momento. No sector agrícola, señor presidente, no sector agrícola é preciso chamar a atención sobre a situación do sector lácteo. Que lle pasa a este país cando en 2 anos 1.700 explotacións cunha caída de ingresos de 1.195 millóns de euros nos colocan a cola no sector de España. O peche destas explotacións é cando o precio da leite seguiu acadando mínimos históricos e cando a única acción potente e creíble foi a que fixo para sacar adiante o Goberno Central nos lei de contratos homologados sin que a Xunta fixese absolutamente nada. A mañá falaba vostede e dicía unha frase que era curiosa. Nun momento en que unha das grandes eivas deste país é non haber conseguido un grupo lácteo galego, vostede desexaba ya mañá a xente de Clesa que teñan boa suerte. Non. A suerte van a ter se hai un goberno que se pon a cabeza, se cerra a construción dun gran grupo lácteo galego e se non as deixa solas como está facendo a toda agora. Señoría, este país e o seu mundo rural e o seu medio rural esmorece. A día de hoxe en Galicia, 1.407 núcleos de población xa non teñen habitantes. 827 se sumarán a eles en pouco tempo, pois xa só teñen un veciño. E 8.000 núcleos xa só teñen menos de 10 veciños, de maneira que son crónica dunha morte anunciada. Como se este goberno quixera contribuir a este despoboamento, se desmantela o Banco de Terras e se reducen drásticamente os orzamentos para a ordenación forestal e os orzamentos para a prevención e para a defensa contra incendios. Vostedes, señor Feijóo, están incrementando o desequilibrio territorial deste país e degradan ao mesmo tempo o patrimonio natural de Galicia. Primeiro, porque a política medioambiental xa desapareceu das políticas da Xunta. Segundo, porque hai decisións no eido medioambiental que reflexan claramente un retroceso. Mire, o Plan de Xestión de Residuos Sólidos vai en dirección contraria ás directivas europeas. Máis incineración, máis vertedoiros. A ilusión e a esperanza que tivemos todos coa mantenimento dos ecosistemas fluviales vai a piques ca paralización da revisión do Plan Sectorial Hidroeléctrico. A falta de consenso da nova Lei de Aguas, que incumple directivos da Directiva Marco, o único que fai é poñer un claro prexuízo para toda a xente do mundo rural e multiplicar o prezo da agua por un 140%. E o máis importante tamén é que por fin conseguiron paralizar definitivamente o plan de saneamento das rías galegas posto en marcha polo goberno anterior. 2 anos despois, seguimos esperando polas depuradoras de Ribeira de Sanxenxo, que eran as únicas que lle quedaban por licitar. Señorías,
presente e futuro. Estas son as claves que estamos analizando hoxe. E 2 anos de ausencia de políticas e de ideas reflicten unha situación preocupante na que Galicia perde postos no concerto económico nacional e no concerto europeo. Pero o máis grave non é a nosa situación, que é peor, senón que as perspectivas de futuro añaden aínda máis preocupación ao escenario. Recorda vostede a Fundación de Caixas de Aforros. Cantas veces veu aquí a falar do que dicía a Fundación de Caixas de Aforros. Sabe o que di agora? Que Galicia no 2011 se seguirá destruindo emprego, que a nosa productividade crecerá por debaixo da media nacional, que Galicia será unha das comunidades con menos ahorro familiar e que a renda familiar caerá un 1,2%, que a Xunta de Galicia será un dos gobernos económicos máis endebedados, cunha débeda pública do 10,5% do PIB, o que pon en dúbida toda a efectividade da súa política de austeridade. Pero outro organismo pouco sospeitoso, como o Servicio de Estudios do BBVA, pronostica que a economía galega lastrará o crecimento do PIB de España durante este ano e o próximo, porque se situará a cola do desenvolvemento no conxunto das autonomías durante o bienio 2011-2012. Para o 2012, o BBVA prevé que Galicia ocupará a última posición. Señor presidente, señores do Goberno, cal é o seu plan de acción para revertir esta situación? Vai a continuar o seu goberno de brazos cruzados? Van a seguir vostedes recurrindo ao lamento, ao discurso do aldraxe, ou de verdade se van a puñer a traballar? É tempo de apostar polo aproveitamento das sinerxias, non só no orden social e económica, senón tamén no ámbito político. É tempo de sumar vontades, de coordenar esforzos, de abrir as miras e de superar os enfrenzamentos que buscan a rendabilidade partidista a corto plazo. Señor presidente, o grave é que todo o tempo que perde vostede botando valor fora, tamén o perden as galegas e os galegos. Galicia se merece unhos gobernantes que, en lugar de conxugar o verbo enfrontar, conxuguen o verbo afrontar, que cando a sociedade lles demanda accións e explicacións non torzan a mirada. Temos que abordar problemas graves como o tema do sistema financiero. Que sucede co sistema financiero galego? Vostedes, señor Feijóo, e o seu goberno, confunden liderar con enredar. Isto é o que se fixo durante todo este proceso. Mentre vostede estivo preocupado polo control político do novo sistema financiero, un control político que moitas veces quixo disfrazar de galeguidade, o resto de Galicia estamos preocupados pola solvencia e pola capitalización. Unha solvencia que garanta que o aforro dos galegos, cando depositemos nas caixas, este seguros. Unha capitalización que garanta que o noso sistema financiero é capaz de dotar de liquidez ás familias e ás empresas e que permita reactivar a nosa economía. Perdeu meses, señor presidente, e sigue aferrándose a un modelo victimista, co único obxectivo de confrontación política co goberno de España, mentres os gobernos do resto das comunidades estiveron traballando para buscar a viabilidade das súas caixas de aforro e o seu goberno, mentres tanto, dedicouse a facer aspaventos. O novo escenario financiero, por moito que lle pese a quen lle pese, é horizontal para toda España. É un marco xeral no que van a xugar todas as caixas e bancos. Se é bo para garantir a solvencia dos impositores e favorece que flúa o circulante e o acceso aos créditos, entonces é bo para as galegas e para os galegos. Ante a nova situación de Nova Caixa Galicia, o compromiso do socialismo galego é total para traballar conxuntamente co goberno galego, cas forzas políticas, coa entidade e cos sindicatos, a fin de conseguir que este novo escenario redunde nunha maior solvencia de Nova Caixa Galicia, mantendo no noso territorio a toma de decisións. Pero, señor presidente,
para buscar novos inversores e capital, a palabra fundamental é confianza. E vostedes teñen que xenerar confianza. E esta non se consigue con confrontacións estériles, senón que se consigue despolitizando e profesionalizando a nova Caixa Galega. Señor Feijóo, a miña posición crítica frente ao seu goberno está acreditada con datos. Pero a miña posición non culmina coa crítica, senón que temos a vocación de construir políticas que de verdade axuden a Galicia a salir adiante desta crise. Por eso, debemos aproveitar os nosos recursos e as competencias para o autogoberno que o Estatuto de Autonomía nos otorga e aumentar os nosos dereitos procedendo á reforma do Estatuto. Señor Presidente, non pode esperar máis a reforma estatutaria e hai que facela dende o Parlamento de Galicia. Temos que diseñar, señoras e señores diputados, un modelo económico que propoñemos para que Galicia, e que pasa pola definición de políticas que nos teñen que levar de novo a senda do crecemento, a senda da converxencia, a creación de emprego, unha política que impulse unha economía máis competitiva, capaz de afrontar os retos de futuro, pero construída sobre bases sólidas. Bases como as que xa se están sosteñendo e iniciando en outros países europeos que están saindo da crise e que temos que mirar. Temos que redefinir o rumbo deste país e hai que inventar pouco, señor Presidente. Hai que mirar as estrategias europeas e nos dicen moi claramente que as prioridades son un crecemento intelixente, un crecemento sostible e un crecemento integrador, con unha estrategia de seguir proseguindo na reforma dos sistemas financeiros. E lle propoño, insistirei na réplica, lle propoño que nos centremos nos elementos reforzados por a Unión Europea. Políticas de emprego, I+D, enerxía, educación e loita contra a exclusión social. Está todo escrito na Estrategia 2020. As liñas de financiación europeas veñen por aí. Temos que aproveitar as sinergias de Europa, de España e de Galicia para sacar adiante con un rumbo perfectamente definido e aproveitarlles todo o que podamos sacar deste potencial. Temos que ser capaces de aproveitar a xeración de xóvenes máis preparadas da nosa historia. A xuventude, os nosos mozos e mozas, son unha das maiores oportunidades que ten Galicia para o seu futuro. Señor Feijóo, non as trague. Pedímoslle que se esforce en crear condicións para que os mozos podan vivir, estudar, traballar na súa terra, con políticas de viviendas efectivas, abrindo opcións á formación, facilitando a súa entrada no mercado laboral. Un mercado laboral que ten que sustentarse na formación e na educación como motor da nosa sociedade. Señor Feijóo, lle pido solemnemente que non repita nunca máis a frase que dixo nun momento determinado: para que vale formar aos xóvenes se non teñen emprego. Hai que formar aos xóvenes para que teñan empleo. Son dous elementos claves na política dese tema. Señor Feijóo, falamos de economía, pero a súa política tamén nestes anos tivo efectos negativos para os fogares de Galicia que tamén están a sufrir as súas consecuencias na xestión, sobre todo na prestación dos servicios públicos esenciais, tanto na educación como na dependencia, como nas condicións de prestacións sanitarias. Vostede e o seu goberno están aumentando a preocupación das familias galegas en todos os seus ámbitos. En sanidade, lamentablemente, non é unha excepción. Non é doado entender como en 2 anos acadan a cifra récord de 250.000 pacientes, agardando nunha primeira consulta e 120.000 agardando por unha proba diagnóstica. Prodúcese un incremento generalizado nas listas de espera, pero o máis importante, hipoteca o futuro da sanidade pública coa privatización da xestión dos novos hospitais de Vigo e Pontevedra e dos futuros centros de saúde por períodos de concesión de 30 anos, ocasionando máis gasto, menos calidade e máis complexidade na xestión. Permítame que lle recorde
que dende o Grupo Socialista o queremos deixar ben claro. Sanidade pública, universal, gratuita e de calidade. O modelo de financiación, señor presidente, señores diputados, o modelo de financiación público-privado pode ser válido para as infraestructuras, pero nunca toleraremos que o fagan para os servicios públicos esenciais. E teño que referirme, lóxicamente, ao gasto farmacéutico. Somos unha das comunidades co peor control de evolución do gasto farmacéutico. O éramos antes do novo catálogo de medicamentos e o fomos no curto espacio de tempo en que se aplicou. De feito, neste período, varias comunidades aforraron máis que nós sen restringir o acceso a ningún medicamento. O modelo, conselleira e señor presidente, non é conculcar os dereitos constitucionales das galegas e dos galegos. O modelo é promover o uso de medicamentos xenéricos sen discriminar aos galegos con respecto ao resto dos cidadáns deste país. Hai unha necesidade imperiosa de ser máis efectivos no gasto farmacéutico. Estamos totalmente de acordo. E lle recordo que as iniciativas que presentamos en esta Cámara foron aprobadas por unanimidade. Pero non conten con nós para suprimir o acceso a 427 medicamentos que non se poden recetar en Galicia, pero que sí se poden recetar nas 16 comunidades autónomas restantes. Non quero concluir este capítulo da sanidade sin pedirlle, señor presidente, que diga unha resposta categórica en esta tribuna, que diga con claridade non ao copago, que diga con claridade aquí, solemnemente, que non vai aplicar o copago para ningunha das prestacións sociais e sanitarias. Miren, Galicia perde peso e capacidade económica. Isto lastra completamente o futuro, pero, sobre todo, o que está claro é que o futuro pasa por un fortalecemento e mellora do sistema educativo público galego. A educación, xunto coa sanidade, é unha das mostras máis evidentes do cambio do modelo social que nos queren implantar. En educación e en sanidade, vostedes non están falando de recortes e supresións. Vostedes están falando claramente de cambiar un modelo ideológico por outro modelo educativo. Os pasos camiñan en esa dirección, suprimindo a gratuidade dos libros de texto, sobre todo rompendo o consenso lingüístico coa aprobación unilateral dun decreto para a lingua galega no ensino non universitario que significou un claro desprecio, un claro desdén para innumerables multitud de colectivos que participaron aí. Curioso galeguismo seu, señor presidente, que mentre se proclama galeguista é vostede quen maltrata a propia lingua. Hai un abandono claro da formación profesional e hai unha rescisión clara de contratos de investigación que reduciron de 230 a 15. Está claro que non só en educación, sino en dependencia, están conculcando os dereitos de miles de mulleres e de homes galegos. Polas características da nosa poboación, esta prestación de dependencia é esencial para Galicia. Pero cal é a realidade? Se falou antes. Temos máis de 41.000 persoas dependentes en espera e a lista vai se incrementando porque somos a comunidade que menos crece nesta prestación. Saben vostedes cantas novas avaliacións se pasaron entre xaneiro e febreiro? 75 novas prestacións. Saben vostedes que significa isto? 20 veces menos co índice que se vai en toda España. Saben vostedes canto crecimos en toda España con relación a Galicia? Galicia creceu en aplicación a mitade que toda España. E sabe vostede a canta xente temos coberta? A un 3%, cando a nosa poboación significa perto do 7%. Señor presidente, sucede o mesmo ca taxa do paro, que as competencias de comunidades autónomas en políticas de emprego. Temos as mesmas competencias, os mesmos problemas de financiamento que os demais, pero mentras uns resolven, outros en Galicia deixan sen resolver e lles botan sempre a culpa aos outros.
Señores e señoras deputados, o futuro de Galicia pasa pola reactivación económica, pola preservación de servicios públicos e pola millora de infraestructuras. Mentres o Goberno central está a ser o verdadeiro impulsor da modernización das infraestructuras, sobre todo no proxecto de alta velocidade, a Xunta segue sen comprometerse o máis mínimo que as principales infraestructuras que son da súa competencia. Eu hoxe lle pido aquí, tamén solemnemente, que sexa vostede mesmo o que firme un novo acordo con Galicia como pacto do Obradoiro, pero que en esa ocasión poña vostede datas, recursos e diante de todos os galegos, poña o calendario, poña o cronómetro a funcionar para que os mínimos tempos que vostede exixe as infraestructuras de Madrid conten para o seu compromiso cas infraestructuras da súa competencia. Non chega con estar permanentemente nas negociacións que fai Fomento, que eso está moi ben, pero claro que vostedes o que queren vender é unha labor que non están a facer. Iso consígueno ca inestimable colaboración da Radio Televisión de Galicia, que é máis o gabinete de comunicación da Xunta do Partido Popular que un medio de comunicación público sufragado cos fondos de todos os galegos e galegas. A preponderancia, donde quedaron, señor presidente, donde quedaron a palabra ética, transparencia, consenso? Instrumentalízase a Xunta, instrumentalízanse os medios públicos de comunicación. Non están para servir aos galegos e ás galegas con transparencia e equidade, están para exercer o control político e informativo do Partido Popular. Non quero rematar a miña intervención sin decir claramente algo que me parece dramático. Vostede, por primeira vez en esta Cámara, non lle dedicou nin un solo minuto ás políticas de igualdade que leva a cabo o seu goberno. Non lle facía falta, porque o único que está facendo é camiñar hacia a desaparición, con reducción do 80% das partidas presupuestarias. De cultura lle digo solamente unha cousa, señorías, o único elemento conocido da cultura é o gallás, que ainda hoxe ninguén sabe que é nin para que sirve, pero que sobre todo leva hipotecando a cultura galega casi unha década e a vai a seguir hipotecando moitas máis. Señoría, vostede anunciou a mañá novas iniciativas en políticas locales. Eu vou a poñer máis fácil, señoría. Non fan falta novas iniciativas na política local. Sencillamente lle pedimos, deixe de usar o goberno da Xunta contra os concellos que non son da súa color política. Use criterios obxectivos na distribución de fondos e, sobre todo, deixe vostede de ser o principal motor do transfugismo en Galicia. Con eso nos chega. Non fan falta novas iniciativas. Con eso nos chega. Señor presidente, quero rematar. Galicia precisa dun goberno que afronte os problemas, non un goberno que se esconda. Precisa dunha política que una aos galegos, non que a divida. Galicia precisa dun goberno que faga da educación un motor de oportunidades e non unha fonte de conflictos. Un goberno que entenda a sanidade como un servicio público e non como unha unidade de negocio. Galicia precisa, señoría, un presidente que, ademais de ser galego, exerza como galego. Un presidente que atope solucións en lugar de buscar excusas. Non lle exiximos que acerte sempre, só lle pedimos que se faga responsable do seu deber. Podemos perdoar que se equivoque, que cometa erros na xestión, pero que Galicia non pode perdoar é que peche as súas portas ao futuro. O que non podemos perdoar é que toque órganos vitais da nosa economía, do noso sistema de benestar e da nosa convivencia. Estoume referindo ao recorte de becas que poden deixar desconectada de oportunidades a toda unha xeneración de mozos e mozas galegas. Estoume referindo á súa renuncia a impulsar a modernización económica de Galicia. Estoume referindo aos nosos servicios públicos, servicios
que son froito dunha conquista social irrenunciable e que con vostedes estanse a quedar na mínima expresión en saúde, en dependencia e en educación. Señor Feijóo, non queremos ser alarmistas, pero a situación é grave. E esta situación non a podemos deixar na loita partidista. Xa pasamos o ecuador da legislatura e temos que darlle a volta a esta situación. Remato esta intervención plenamente convencido da trascendencia das posibilidades que se derivarían dun debate dende a diversidade das opinións, mesmo dende visións distintas, pero sempre na busca dun obxectivo común. Non temos máis compromiso que pensar en Galicia, nas súas mulleres e nos seus homes, antepoñendo o interese de país a calquer intención ou posibilidade de caer nunha visión fatalista ou mesmo dunha confrontación estéril que non fose máis alá dun diálogo de sordos. Créame, as solucións exceden as posibilidades dun partido e mesmo dun goberno. Precisamos acordos que creen un lugar común nos grandes temas que atenazan crónicamente a este país. Temas hoxe multiplicados por mor dunha crise que golpea cada día con máis forza os nosos piares sociais e económicos. Na miña intervención fixen unha radiografía e un diagnóstico da realidade. Se compartimos o diagnóstico, teremos ganado moito para contar co pleno apoio do meu grupo para reverter esta situación. Galicia hoxe está moito peor que hai 2 anos. As perspectivas tampouco son mellores. Despexemos o futuro de Galicia apostando xuntos por unha economía máis productiva e competitiva e por unhos servicios públicos de calidade. E recordo a todos, señorías, que non sirve mellor a Galicia quen máis protesta, senón quen mellor resolve os seus problemas. Moitas gracias.